Bueno, pois chámome Ángeles, que todos me chaman Angelita, pero bueno, son Ángeles Ribada González. Fui encargada do Pazo, mentras, bueno, cando colleu esta Diputación, levo aquí toda a vida, bueno, a primeira vez que viñen ao Pazo, pois foi o día da miña primeira comunión. Viñéramos facer os anos que fixéramos a comunión aquí no pueblo, viñéramos facer as fotos aquí na escalinata que está aquí, e foi a primeira vez que viñen. Non nos enseñaron o Pazo, porque aquilo era privada, como eran pequenos, tampouco non nos facían moito caso, non? Pero eu estaba deseando meter a nariz para ver algo que había dentro. Sempre me chamou a atención moito o grandísimo que era comparado coas casas dos veciños. Recordo cando era pequena tamén que iba con meu pai traballar por o monte, iba a botar o centeno que se botaba antes na parte alta do monte, e desde aí vía a casa, preguntaba sempre ao meu pai que era aquela casa tan grande, porque me chamaba a atención grandísima que era. Bueno, que me diría a mí que por o tempo que pasaría casi a miña vida aquí. Bueno, despois que máis a obra que máis me gusta do Pazo, bueno, gustoume moitas cousas, todas. Unha das cousas que máis cariño lle teño por recuerdos que me trae, pois é un bargueño que hai no pasillo, que é un bargueño do siglo XVII, unha barquetería un pouco rústica, en madeira de castaño. Ten un escondite que aí é onde guardaba os cartos o pai da señora. Cando era pequena, pois el sempre mandaba a buscar as chaves, tiña un monoco de chaves que eran preciosas, sempre traía no bolsillo, bueno, brillaban como se fosen de plata. Mandaba buscar as chaves e despois eu daba as chaves e ven comigo, porque el veía pouquiño, eu veía con el, e despois cando chegaba o bargueño, dicía, mora, mira para atrás, porque el non quería que eu soupera onde tiña o escondite, era un caixón secreto. Eu miraba para atrás, pero claro, con o rebillo do ollo sempre miraba un pouco para saber, porque me chamaba a atención e me mandara mirar para atrás. Bueno, no caso que eu xa sabía de sobra o que había. E tiña os cuartos, e chamaba aos xornaleiros para pagarlles, despois hai unha escalera que está ao lado, e aí chamaba aos xornaleiros, e iba un por un e iballes pagando. E bueno, esa é unha peza por o recuerdo que me despois son moitísimas pezas do Pazo, porque todas convivín con elas, cousas todas moi entrañables. Todo que hai aquí, todo para min é entrañable. Eu felicito a Diputación por o esforzo que fai en manter isto, porque verdadeiramente faille falta unha posta ao día, aunque sempre a señora sempre sacrificou moito en conservalo o máis que pudo, pero claro, non había medios ni nada para estar como está hoxe, claro, hoxe está unha maravilla. Tamén a Encarna, tamén por o esforzo que fai en traer pai que todo o que pode, a xente que traballa aquí, tamén que a Tara, a Silvia, a Juan, bueno, todos os que traballan aquí, que tamén moitas veces con poucos medios pois teñen que pasar os seus sacrificios. E bueno, a todo o mundo en general, porque visiten isto, bueno, que é unha maravilla que lles gustará moito a todo o mundo. O que non veo, o que veo xa sabe o que hai.